Tirando, vai chegando ese fermoso carro. A Asociación Cultural O Folión sinalou na súa última Asamblea de Socios que a súa situación económica é óptima ao atoparse totalmente ao corrente dos pagos e á espera de coñecer o balance de final de ano. Nese momento, o vicepresidente tesoureiro Guillermo Rodríguez informará de xeito detallado sobre as contas. O colectivo que organiza O Folión reuníase hai unha semana. Este encontro participaron representantes dos 14 carros que participaron en agosto do último desfile. Nesta reunión tamén se falou de diversas cuestións relacionadas coa elaboración e desenvolvemento da última edición do folión, un dos máis concorridos e con maior repercusión mediática, segundo valor a directiva presidida por José Manuel Vázquez Regal, nun comunicado de prensa. Ademais, falouse de futuro e das actividades que está previsto realizar de xeito inminente como é o concurso de cartéis para anunciar a vindeira cita cos carros. Segundo adiantaron desta volta, a iniciativa creativa estará dirixida aos escolares e vai estar organizada por Laura Vázquez, membro da actual directiva. De xeito paralelo, tamén se pensa en novas accións encaminhadas e sinalaron ao ámbito académico e instrutivo. Moito realismo nesta fermosa alegoría